A cociña feita en galego sabe moito mellor. Iso sabeno moi ben no Colexio de Rubiáns. Os seus alumnos enfundaron hoxe o mandilón e metéronse en faena. Coa lingua como ingrediente principal, a rapazada preparou varios pratos saudables inspirados na tradición gastronómica galega. Esta actividade forma parte do programa de normalización lingüística do centro, unha tarefa máis que necesaria entre as xeracións máis cativas. Hai que pedirlle a moitos deles, ou a maioría, que falen galego, incluso nas horas nas que está dedicado á lingua galega. En canto lle dis en galego, entón cambian e se dan conta de que teñen que falar en galego, pero automáticamente non lle sale. Entón intentamos promocionar a través de actividades máis lúdicas, máis dinámicas, fomentar o uso do galego. Ricardo Santamaría volveu facer por terceiro ano de mestre de cerimonias. O chef ensinoulles receitas doadas, prácticas e saborosas, todas elas con ingredientes moi saudables. Fixenlle probar o aceite directamente cunha cuchara e encantoulles. Un aceite de oliva virxe ecolóxico encantoulle. Están comendo as fabas, están tomando contacto coa comida, que me parece importantísimo, non só para os peques, sino para a xente que non está afeita a estar na cociña. Emporcarse un pouco é algo que sempre ve moi ben. Hummus, ensalada de fabas de Lourenza ou unhas orixinais patacas preparadas no microondas foron só algunhas das propostas que este grupo de alumnos de sexto de primaria conseguiu sacar adiante. Os platos que me gustan son as patatas que cocemos no microondas e tamén probamos unhas fabas cocidas que estaban moi ricas. Estamos preparando por agora un tipo de paté con garbanzos e o que máis me está gustando son as patatas cocidas. Meteu 4 patacas sen agua e sen nada, meteu no microondas 12 minutos. Meteron unhas patatas nun bol así de plástico, así moldeable, e lo metieron sin nada ao microondas e saleron cocidas. A experiencia é moi bonita porque estamos todos xuntos traballando para facer algo para o resto do cole, entón como que sinteste despois de facelo moi orgulloso de que o fixeches ti e que os demais van a disfrutalo. E despois de cociñar, tocou comer. Todos os alumnos do colexio participaron nunha degustación que a máis dun soubolle a gloria.